Vilanova ten 6 parroquias e a intención do goberno local é que en cada unha delas abra as súas portas un espazo reservado para os maiores. O Concello iniciou xa xestións na procura deses locais. Para mí es una de las iniciativas en temas de servicios sociales más inteligentes que se han hecho en los últimos años. Resuelve muchos más problemas con centro de día y hace que la gente no se tenga que ir de su parroquia en proximidad con su familia. Estamos preparándonos, ya hemos buscado locales en cada parroquia municipales, los tenemos en todas y pues ahora estamos pendientes de ponerlo en marcha. As casas de maiores están pensadas para concellos de tamaño intermedio. Trátase dun proxecto financiado pola Xunta que concede unha subvención ao particular que o solicite, pero ao coidado de 5 anciáns, a xeito de centro de día, pero na contorna de cada usuario. Un recurso donde podan estar de forma similar ao centro de día, en canto ás accións e actividades que se van a desenvolver cos nosos maiores vai a ser o mesmo, pero nun recurso dimensionado a 2 mínimo 5 máximo usuarios por cada un destes recursos que van xeralmente a través da iniciativa e impulso do Concello, como é o caso de Vilanova de Arousa, e despois que tamén promovemos que promotores autónomos podan prestar este servicio adecuado para os nosos maiores. Ademais, o goberno local anunciou a inminente reapertura do Club de Xubilados tras a reforma acometida nos últimos meses. Como dijo una señora que vio el salón atrás, esto vale para bailar, y valdrá para bailar, valdrá para dar cursos, valdrá para hacer gimnasia, valdrá para un montón de cosas de mantenimiento y de cuidado de nuestros mayores y, por supuesto, del programa Sempre Xoven que está desarrollando el Ayuntamiento en todas as parroquias, ¿no? Segundo os cálculos do goberno vilanovés, o centro abrirá as súas portas tras o verán.